Fálase, do que se fala en praza.gal. Ola, canto ruido, canta sensación de excepcionalidade, de caos. Se cadra todo vai un pouco diso tamén. Hai poucos meses ollábamos cara ao 2022 con esperanzas de normalidade, máis ou menos. Este ano parecía que ia ser o de cando isto pase. Isto era a COVID. Lembras a COVID? Dentro de pouco se cadra imos de ter que facer unha desas seccións de que foi do coronavirus. Cabe supoñer que algo bo terá iso. Pero esa outra historia. Levamos uns días de moito ruido, como dicíamos, de buguinas de camións parados, de megáfonos, de altofalantes, tamén de un pouco de medo. Eu son David Lombao, en este 8º episodio xa do Fálase, o podcast informativo de praza.gal, imos tentar dar un pouco diso que tanto nos gusta. Pausa. Contexto. Que pasa no agro? Por que protestan os gandeiros? Están do mesmo lado que os transportistas, prexudícanos os camioneiros ou a medio camiño das dúas cousas? Imos tentar responder algunha destas preguntas con datos, con voces que están a vivir estes problemas en primeira liña e, sobre todo, con calma. Do que se fala en praza.gal. A verdade é que levamos uns anos nos que prácticamente todo é histórico, e polo tanto, se todo é histórico, todo deixa de ser histórico. Aínda así, é especialmente significativo que haxa organizacións agrarias que estes días coincidan en advertir de que o campo galego está pasando polo peor momento da súa historia, cando menos da súa historia recente. Miguel Pardo, compañeiro xornalista de praza.gal, falou estes días con representantes destas organizacións do Sindicato Labrego Galego e de Unións Agrarias. Tamén con algún gandeiro que lle contou como está a vivir esta treboada perfecta de prezos altos, transporte bloqueado e temor pola supervivencia das explotacións. Ola, explícounolo moi ben Óscar Blanco, dono dunha explotación con 130 vacas de muxidura e presidente de Gandeiros de Mazaricos. O sector leva moitos meses arrastrando custos de produción altísimos, con suba de prezos nos pensos, nos combustibles ou na luz, que os obrigan en moitos casos a vender a perdas. Os problemas derivados da guerra en Ucraína, por exemplo pola falta de cereal ou o paro no transporte, poden ser un golpe case definitivo, porque supón que non poidan dar saída ao leite ou noutros casos non poder levar animais aos matadoiros. Na explotación de Óscar, por exemplo, chegáronse a ter que tirar 3.000 litros nun só día por non poder distribuílos, pero advirte de que hai granxas en moita peor situación aínda. Unha das diferenzas desta crise no campo a respecto das anteriores, por exemplo, das últimas tractoradas para protestar polos baixos prezos do leite, é a coincidencia no tempo cos paros no transporte, cos paros que non coas folgas. Tamén é un matiz relevante. Unha das persoas coas que falaches, Miguel, estes días, para entender mellor o que está pasando, foi Roberto García, do Sindicato Unións Agrarias. Na súa opinión, os gandeiros deberían distanciarse desa protesta do paro dos transportes porque os está prexudicando. Para resaltar a importancia do problema do transporte, non se pode facer en base a crear unha situación de pánico, polo tanto, é un chamamento a que a folga se faga respetando os servicios esenciales, tamén a delegación do goberno, para que non este en riesgo nin os nosos animales, nin os nosos postos de traballo. Desde Unións Agrarias son moi críticos porque entenden que, aínda comprendendo as razóns do paro, as protestas deberían garantir o que consideran algo sagrado, en palabras de Roberto García: a alimentación dos animais e a recollida dos produtos do agro. O secretario xeral do sindicato alude mesmo a outros posibles intereses de algúns dos gandeiros que se manifestan cos transportistas. No sindicato Labrego Galego, pola contra, entenden que, no fondo, as protestas parten dunha reivindicación común, a de recibir un prezo xusto polo seu traballo. A maioría da xente que está hoxe na estrada, non? Sexa nun camión, sexa nun tractor, temos que entender que son persoas traballadoras e persoas que estamos nun marco que a subida de costes de produción e a imposibilidade de repercutilas pois pon nunha grave dificultade de supervivencia, non? Entón nós insistimos que por eso hai que tomar medidas no inmediato para eses sectores, e eu creo que algunhas non son moi diferentes as duns dos outros, por exemplo, é razonable que na contratación de os servizos desas empresas ou nos prezos agrarios sexa imposible repercutir as subidas dos custos de produción, pois non debería ser nun sistema xusto. Onde tamén confluíron moitas reivindicacións ligadas ao campo, ao medio rural,
pero non todas compatibles entre sí, foi na manifestación que se celebrou a semana pasada en Madrid, baixo o lema El mundo rural despierta. Tanto Roberto García, que estivo nesa manifestación, como Isabel Vilalba, do Sindicato Labrego Galego, que non estivo, teñen claro que, en calquera caso, o campo galego ten pouco que ver con algúns participantes nesa protesta, a que, por certo, tamén foi a Xunta, cousa que non é moi habitual, mandou o conselleiro do Medio Rural. Como dicíamos, din que non teñen moito que ver con algúns, non con todos, dos participantes, porque, por exemplo, algún deses grupos reivindicaban os toureiros ou dicían que están representados polo que piden grandes terratenentes do sur da península. Hai que ter en conta que falamos dunha mobilización que, ademais de demandas comuns para todo o agro, pedía tamén a conservación de tradicións, usos ou costumes do campo, por exemplo, ou derrogar a recente reforma laboral. Pedíano para, textualmente, permitir as condicións de contratación que permitan a temporalidade intrínseca ao sector agrario. Desde Unións Agrarias, que apoiou a marcha, ben inevitable que a dereita intente tirar a foto e apropiarse da marcha. No Sindicato Labrego Galego advirten de que é moi difícil xustificar que se coincida nunha mobilización con aqueles que defenden o gran capital e a especulación e pouco o mundo rural. Miguel Pardo, compañeiro xornalista de Praza.gal, moitas grazas. Do que se fala en Praza.gal. Unha das reivindicacións que están moi presentes nas protestas agrogandeiras destes días é que se cumpla a Lei de Cadea Alimentaria. Concretamente, que se cumpla a reforma da Lei da Cadea Alimentaria que aprobou o Congreso dos Deputados a finais do ano pasado, do 2021. Pero, como sempre que hai unha situación de ruido intenso como esta, fálase moito da lei, pero explícase menos a lei. Para saber que é o que di, por que é importante, por que os gandeiros e as gandeiras reclaman que se aplique, acompáñanos Ana Liste, compañeira de Praza.gal. Moi boas. Moi boas, David. Pois, Ana, en que consiste esa lei? Por que é importante que se aplique? A ver, pois esta reforma da lei que se aprobou en decembro de 2021 o que ven a traer son máis garantías para unha cuestión que a xente do sector levaba moito tempo reclamando, non? En concreto, ese artigo 12 que fala da destrucción do valor na cadea alimentaria, non? Que di que cada operador dentro do sistema deberá pagar ao operador inmediatamente anterior un prezo igual ou superior ao custo de produción de tal produto que efectivamente incorpore ou asuma o valor dese produto. É dicir, basicamente, que ninguén pode pagar un prezo menor ao custo de produción e vender ese produto por un prezo que sexa menor a ese custe de produción que ten o produto, non? Polo tanto, isto que estamos coitando tanto estes días de que queren deixar de vender a perdas, para entendernos, é exactamente o que pon esa lei. É exactamente o que está recollido nesta lei, que ademais incide en que os operadores que venden ao público, é dicir, aos consumidores, por exemplo, para nós as tendas de alimentación, non poden ofertar un prezo de venda que sexa inferior a ese prezo real ao que eles adquiriron os produtos. E isto tamén é fundamental, aquí o coñecemos ben polas reivindicacións do leite, non? Que se facemos un pouco de memoria, como sempre nos gusta facer en Praza, se nos imos ás tractoradas de hai uns anos, unha das reivindicacións era precisamente esa, que o leite non se empregara como un produto reclamo, polo tanto, que non se vendese o leite por menos do que custa producir o leite. Ana, e como toda a lei, tan importante é o que pon como saber quen é responsable de aplicala, de facer que se cumpla. Sí, bueno, neste caso, aquí as partes son ou a Administración Xeral do Estado, o Goberno Central, ou a Xunta. Se as partes involucradas están nunha soa comunidade autónoma e o negocio se produce soamente no ámbito de actuación dunha soa comunidade autónoma, aquí a Administración competente é a
a designada autonómicamente, no noso caso a Xunta, se as partes involucradas teñen as súas sedes en comunidades autónomas distintas, unha delas están domiciliada no estranxeiro, aquí se encargaría a Administración Xeral do Estado. Isto tamén afecta se o propio contrato afecta a un ámbito que é superior a unha soa comunidade autónoma. A maiores, esta lei crea esa Agencia Española de Seguridade Alimentaria que está adscrito ao Ministerio de Consumo e que se supone que terá que ter mecanismos para velar porque a lei se cumpla. Ademais, a lei tamén contempla que haxa unha agencia de información e control que sirva como de punto de contacto entre as comunidades autónomas e o Goberno Central e así mesmo coa Comisión Europea, pois esta lei tamén foi modificada para transpoñer unha directiva europea que España tiña que aplicar. Polo tanto, resumimos, xa está prohibido vender a perdas, xa está contemplado quen ten que aplicar a lei en cada caso e tamén están, como en toda lei, regulado canto custa incumprila, ou cando menos, teóricamente, canto lle custaría a algún deses operadores da cadea para entendernos algunha desas empresas que pasan por todo o camiño dende que se produce o produto, canto lle custaría se incumpren, se venden a perdas ou se provocan que outro venda a perdas. Sí, aquí as sancións poden ser unha infracción grave desde os 3.000 aos 100.000 euros, pero se son moi graves ou repetidas en menos de 2 anos, aí poderían chegar a multas de ata 1 millón de euros. Pois, polo tanto, podemos chegar á conclusión de que só falta que se cumpra, porque a lei xa existe, e por eso, pois, parte dos gandeiros e das gandeiras que se manifestan estes días xa non reclaman unha lei como noutro momento, porque esa lei xa existe e os mecanismos, pois xa só falta poñelos en marcha. Ana Galiste, compañera de Praza.gal, como sempre, moitas grazas. Grazas a ti. Do que se fala en Praza.gal. Pokémon Get to the Fair! 美味しい中、水の中、草の中、森の中、土の中、雲の中のこの里の中。Isto que escoitamos de fondo é unha das primeiras sintonías da serie de anime xaponesa Pokémon, a que tiña como protagonista un bechiño amarelo chamado Pikachu, que despois foi moi popular tamén como videoxogo, como material para innumerables xoguetes, pezas de merchandising e demais. A mecánica de Pokémon, vaya por diante que quen vos fala non é especialmente iniciado na materia. A cousa consistía en xuntar todos os bechiños posibles, en atrapar moitos Pokémon e resumíase cunha frase: faite con todos. Parece que foi esa frase a que levou a bautizar como Pokémon a operación xudicial que hai xa máis dunha década emanou do xulgado de instrucción número 1 de Lugo, que daquela dirixía a xuíza Pilar de Lara. Pasou tanto tempo que se cadra xa nin a lembras. Resumindo moito, o faite con todos referíase aos contratos públicos que quería captar unha rede de empresas dun grupo que se chamaba Vendex. Tiña a sede en Madrid e ramificacións filiais por todo o Estado. Cando a xuíza de Lara lanzou a operación a través do Servizo de Vigilancia Aduaneira, utilizábao como policía xudicial, foron detidos varios cargos políticos, alcaldes, concelleiros e ademais de varios políticos, de varios partidos políticos distintos. Foi unha operación realmente espectacular, contribuíu á caída de gobernos municipais e o ascenso doutros, pero o certo é que máis dunha década despois ningunha das polas do caso chegou a xuízo. A xuíza, que alargou a instrucción abrindo innumerables liñas, foi sancionada polo Poder Xudicial en 2019 precisamente por acumular macrocausas e non pechar ningunha. Xusto despois, os xulgados que asumiron as pezas, xa separadas, comezaron a acelerar os sumarios e moitas das imputacións están a finalizar en arquivos. Un dos políticos máis arquivados nestes anos foi Xosé López Orozco, que foi alcalde socialista de Lugo dende 1999 e ata despois das eleccións municipais de 2015. Nesas eleccións, o PSDG dábanlle os números para sumar co resto das formacións da esquerda municipal.
Polo tanto, pasaba yo mesmo que xa lle pasara no 99, no 2007 e no 2011. No 2003 non o necesitara porque tivera maioría absoluta. Ben, pero eses grupos, que daquela eran o BNG, Lugo Novo e ACE Esquerda Unida, exixiron que Orozco se retirase a cambio de votar a investidura de calquera outra persoa que propuxese o propio PSDG. A causa que aludían, a causa que alegaban, era que Orozco acumulaba varias imputacións xudiciais, e efectivamente así era. Orozco retirouse, deu paso á actual alcaldesa, Lara Méndez, que xa foi candidata en 2019 e revalidou a alcaldía, pero el sempre mantivo que era inocente, que todas estas causas iban a acabar arquivadas. El dicía que non influíra para adxudicar contratos a trama Pokémon, ni en recibir a cartos dela, ni nada parecido. Nos últimos meses, a Orozco chegaronlle boas novas dentro do xulgado que lle dera tantas dores de cabeza. Arquiváronlle as últimas causas que pesaban sobre el. A última hai moi poucos días. Era a peza na que Pilar de Lara o acusaba de recibir cartos de empresas da trama Pokémon a cambio de adxudicar o servizo de hora do Concello de Lugo, do servizo de aparcamento. O xuíz procesou 4 persoas, entre elas o exconcelleiro Fernández Liñares, que xa foi condenado noutro caso alleo a trama Pokémon, pero exonerou por completo a Orozco, porque considerou que sobre el só había suposicións, cito textualmente, e sobre todo porque non hai proba ningunha dio auto de que incrementase o seu patrimonio por esta vía. Non hai probas, vamos, de que recibise cartos da trama. Unha vez coñecido ese peche, López Orozco compareceu ante os medios. Foi moi significativo porque apenas o fixo dende que deixou a alcaldía e ademais porque o fixo na sede do PSDG en Lugo, acompañado da secretaria de organización do partido na provincia, Pilar García Porto. Foi unha comparecencia oficial, por así decirlo. E dixo isto. 11 anos menos uns días. Pero a xustiza con mayúscula falou e deixou meridianamente claras as cousas. Archivouse a causa provisoriamente, como é lógico e como se fai sempre, por si aínda pudera aparecer algunha cousa que non vai aparecer, pero neste momento podo sentarme diante de vostedes a decir o que tantas veces lles dixen naquela salón de plenos do Concello. Son inocente. Esa inocencia é o que me dá folgos, é o que me dá forza para presentarme diante de ustedes e decir que mereceu a pena confiar en min, que mereceu a pena confiar nesa forza que eu sempre sentín e que hoxe pois toda esa longa noite de pedra, como alguén lle chamou, está finalizada. A señora xuíza está en Ponferrada e eu estou libre de toda culpa aquí nesta cidade, ca miña xente, a que tanto quero, e esta cidade a que tanto respeto. En Praza.gal podedes ler unha información que publicamos hai xa uns meses con declaracións que nos fixo o propio Orozco, no que asegura que algúns dos rivais políticos que lle pediran a dimisión acabaron pedíndolle perdón, aínda que en privado. Mentres, todo apunta a que eses empresarios, que segundo o sumario conseguiron beneficios amañando contratos públicos, iso sí que está probado, como mínimo se van beneficiar agora de que o caso se dilatase tantísimo. Veremos se tanto como para sair indemnes, así tanto como para que os máis prexudicados por todo aquilo acabasen sendo os cargos políticos que, segundo di agora a propia xustiza, estiveron baixo sospeita, como mínimo, sen probas dabondo. Pois imos despedindo xa este 8º Fálase. Esperamos que che interesase e que ademais che servise para saber un pouco máis destes temas a marxe do ruido. Agradecemos che moito que nos acompañases e se é socia ou socio de Praza, pois agradecemos cho aínda máis. Se non o es, gustaríanos moito que o foses. Podes pasar por praza.gal/faitedepraza, praza.gal/faitedepraza e aí explicamos che como facelo. Este e todos os capítulos de Fálase están en praza.gal, nos perfis de Praza, en Twitter, Facebook e Instagram e tamén en iVoox, en Google Podcast, en Apple Podcast e en Podgalego. Ata o vindeiro.